Que tal? Moi boa noite, un saúdo dende a Televisión Local das Pontes. Os venres a esta hora toca facer reconto do que deu de si a semana, informativamente falando. Pero, sen dúbida, esta semana está marcada polo que está por acontecer. Polo que teremos esta fin de semana, unha das citas anuais importantes nunha vila na que as feiras cobran un papel moi importante por si. Pois esta é unha que cumpre 35 anos, a Feira de Fungos e Cogomelos. Repasamos para comezar o que teremos no programa para mañá sábado. Gaitas, tamborís e pandeiretas están xa neste mesmo momento a resoar polas diferentes rúas do centro urbano e polos locais de hostalería máis coñecidos da vila da man do canto de cogomelos. E que a programación deseñada con motivo da Feira de Fungos e Cogomelos das Pontes polos departamentos de Turismo e Cultura non podía desexar mellor estrea que apostando pola tradición musical da nosa terra. Da man da organización do grupo No Cómbaro, ata as 11 desta noite, nos bares e cafeterías das avenidas de Galicia, Ortigueira, Ferrol, Coruña ou Habana, veciños e veciñas poden desfrutar dos 11 grupos, tanto das Pontes como da comarca, que se animaron a tomar parte nestes peculiares cantos de taberna e que están a ser a principal novidade do extenso programa de actividades da 35 edición da Feira de Fungos e Cogomelos. Recuperamos os cantos de taberna desde o ano 2015, non se celebra no noso concello. Bueno, isto é unha suxerencia que sale da asociación do grupo, tradicional No Cómbaro. Querían recuperar esta proposta, a min resultoume moi interesante e nada, man a man, pois poñémolos a andar de novo. 12 bares, 12 grupos, desde as 8 da tarde hasta as 11 da noite, divididos en 4 zonas, cada unha delas con nome dun fungo e dun cogumelo, e, bueno, pois 3 grupos en cada local que intentarán pois animar a festa e poñerlle xa un bo sabor de boca a esta feira. Xa para mañá novamente a xenda da xornada estará do máis concorrida. Así dende as 9 teremos nova edición dos paseos micolóxicos Terra de Cogomelos polo Forgoselo e que van dirixir neste caso os integrantes da Asociación Micolóxica Coruñesa, Raquel Poncini e Pablo Cuadrado. Na mentras no centro urbano, a música tradicional volverá a soar cos pasarrúas dos Trevillas e abrirán as súas portas os mercados de artesanía e produtos de outono. Os bares e cafeterías da zona serán novamente un punto de encontro da man da ruta de sabores, unha proposta na que os cogomelos serán a base de interesantes receitas e petiscos que ofrecerán aos clientes e visitantes os restauradores locais e que unha vez máis vanse implicar nesta tradición do outono pontes. É unha proposta que nace de Terra de Cogumelos, unha formación específica para o sector hosteleiro, para que aprendan, non, a utilizar pois os fungos e os cogumelos nas súas tapas, nos seus petiscos, nos seus platos. Entón, bueno, despois dun período de formación para que eles aprendesen a sacarlle o máximo partido a este produto, non, que nos ofrece os nosos montes, pois durante ese fin de semana o que nos van a ofrecer pois esas pequenas, non, petiscos, tapas, con todo o que aprenderon. Creo que é unha oportunidade moi interesante para probar novas elaboracións diferentes, con produtos que a mellor nos sorprenden, con elaboracións que nunca se nos ocurrirían, e creo que é unha forma tamén de saltar un produto que é moi importante para a nosa economía local. Pola tarde tamén haberá actividades do máis atractivas, comezando cunha exposición dende as 5 da tarde na Praza da América, protagonizada pola Asociación Poupariña, e que vai coincidir co obradoiro de cociña infantil que impartirá neste mesmo escenario Antoni Coari, gañador do certame de receitas profesionais As Pontes Terra de Cogomelos de 2024. O seu remate teremos un segundo obradoiro, neste caso para adultos, e do que se vai encargar María García, e a música será cousa dos Feroces da Galgueira, que van percorrer todos os espazos da feira, animando veciños e visitantes a desfrutar do 1 de novembro. E repasamos tamén o que vai dar de sí o domingo, resumindo, por tanto, o que veñen sendo estas dúas xornadas que poño o colofón o que foi prácticamente un mes de actividades, e hicimos prácticamente un mes porque tampouco remata aquí, onde temos algunhas citas para a semana que ven. Pero vayamos co inmediato a programación da Feira de Fungos e Cogomelos do día grande, do domingo día 2. Malia que durante toda a fin de semana teremos moitas actividades incluídas na programación da Feira de Fungos e Cogomelos, o domingo 2 de novembro será o día grande no que a nosa vila se convirta en todo un referente da micoloxía a nivel galego, coa celebración da 35 edición da Feira de Fungos das Pontes. De feito, en das primeiras horas do domingo, e ata que se peche este día de festa, contaremos cun intenso programa no que haberá exposicións, concursos, música ou postos de artesanía que farán que o centro urbano sexa un rebulir de veciños e visitantes interesados en descubrir todo o que as Pontes ten que ofrecer nun día tan sinalado.
Seguimos máis ou menos co mesmo plantexamento porque despois de tantos anos pois vemos que funciona, que a xente lle gusta. Este ano con algunha pequena novidade, sobre todo no ámbito da programación de Terra de Cogumelos, non? Que nos vai permitir achegarnos ao mundo da micoloxía dun xeito diferente, non a través desos obradoiros de cociña e tamén dunha exposición micolóxica de fotografía que me parece que son moi interesantes, non? E complementan moi ben a programación pois habitual, non? Como ti ben dís, con esas actividades de divulgación, con esas actividades gastronómicas, actividades lúdicas para nenos e nenas e tamén a parte máis cultural. Xa ben cedo arrancarán as actividades co certame de cestas que terá lugar na Praza da América. Dende as 9 e ata as 10:30, os participantes deberán confirmar a súa participación neste concurso e colocarse na correspondente zona de exposición. Posteriormente, cada proposta será valorada polo xurado para xa contra das 12 desenvolver a tradicional entrega de premios no escenario que se vai situar tamén na mesma praza. Asemade, vais a aproveitar a presenza das autoridades locais para facer a entrega dos premios ao concurso escolar O Mundo da Micoloxía e que podemos visitar na Casa do Peso e do primeiro certame de fotografía As Pontes Terra de Cogomelos. Durante a mañá tamén teremos a oportunidade de achegarnos ata os postos de artesanía na Rúa Ramón Cabanillas e onde non van faltar as demostracións de talla torneado en vivo dos amigos da madeira e diferentes artesáns tanto locais como de outros puntos da comarca con artigos en coiro, tea e madeira e os que se van sumar tamén saborosos produtos do outono. E para os que desexen quedar a xantar, na carpa do Colexio de Santa María, dende a 1 da tarde, vaise servir un menú de 5 estrelas da man do Gastrolab Arousa a un prezo de 20 euros, e que vai ser todo un placer para os sentidos, dos que se animen a degustalo na mesma feira ou nos seus fogares. O menú estará composto por varios platos, todos eles nos que os fungos e os cogumelos terán un peso moi importante, terá un precio de 20 euros, estará disponible a partir a venda dos tickets a partir da 1 da tarde, habrá menú para comer tanto no patio do Colexio de Santa María como para levar a casa. Entre as propostas, comentar que fai o menú Gastrolab Arousa, que foi a empresa encargada de facer o menú na festa das persoas maiores co que quedamos moi contentos e creemos que é unha aposta moi interesante non contar con eles para este menú de degustación. Entre os platos, pois croquetas, canelóns, arroz e despois como sobremesa, como non podía ser de outra forma, os produtos locais, non? O requeixo e o mel. A banda sonora do mediodía será cousa do grupo Los Jinetes del Trópico coas súas cumbias e merengues, que se o tempo permite, poderemos desfrutar nas rúas da propia feira, e senón en Santa María. E pola tarde, como fin de festa, no Auditorio Municipal Alobi, contarase coa actuación da Asociación Donaire, que celebrará o seu 25 aniversario cun concerto gratuito dende as 6 da tarde, un día no que en Verbas de Lorena Tenreiro non hai lugar para o aburrimento. Son unhas datas moi concretas que coinciden con festividades, que fan que moitos veciños e veciñas das Pontes que non están aquí, pois que regresen. Confiamos en que os que están non marchen, que todos disfruten de actividades que están pensadas para todos os públicos, para todas as idades, buscando pois a máximo de consenso, non? Animo a toda a xente pois xa a salir ás rúas o día 31, disfrutar dos petiscos que elaboraron os nosos hosteleiros con fungos e cogumelos, disfrutar dos cantos da taberna, sobre todo, participar nas actividades que xiran en torno a esta feira de fungos e cogumelos, as exposicións micolóxicas, a de fotografía, que vayan aos obradoiros de cociña porque se van sorprender cas elaboracións que se poden preparar cos fungos e os cogumelos e sobre todo tamén participar en aquelas actividades culturais que están diseñadas en torno a esta feira, como poden ser a sesión Vermú, vamos chamala así, a cargo dos Jinetes do Trópico, disfrutar dos pasarrúas das agrupacións de música tradicional da vila e sobre todo disfrutar tamén dos 25 anos de bo facer da Asociación Donaire, que para nós é un auténtico privilexio poder contar con eles esta fin de semana. Agora toca cruzar os dedos e que a climatoloxía non empañe a festa micolóxica galega por excelencia e que de seguro volverá a colocar no mapa As Pontes como lugar de referencia en Galicia da cultura micolóxica. E dende hai tamén uns anos levamos aparellada a Feira de Fungos e Cogumelos a do Comercio, o MOBA, o Mercado de Oportunidades Vila das Pontes, que tamén volve os 2 días, sábado e domingo. Ademais, o domingo con horario ininterrompido.
A fin de semana nas Pontes tamén pode ser unha gran oportunidade para ir de compras. É que, como xa é tradición, coincidindo coa Feira de Fungos e Cogomelos da Vila, o MOVA volve a abrir, neste caso, nova convocatoria neste 2025. O mercado de oportunidades Vila das Pontes volverá a ser un dos grandes atractivos da fin de semana para facerse con produtos de gran calidade, pero a prezos moi competitivos e por riba coa acción de gañar vales desconto, co que darse algún que outro capricho a maiores. Así, mañá de 10 a 3 da tarde e de 4:30 a 8:30 e o domingo de 10 a 7, ininterrompidamente, 13 comercios da localidade contarán co seu espazo na carpa instalada na Avenida da Coruña, e onde poderemos atopar roupa para todas as idades, calzado, artigos para o fogar, deportes ou papelería, complementos, ademais de servizos varios. De feito, nestes 2 días de mercado tamén haberá premio para os clientes que non só poderán adquirir atractivos artigos a moi bo prezo, senón tamén ser un dos afortunados ou afortunadas que se fagan cun dos cheques a agasallo por un total de 600 euros e que se atopan agochados nos rascas que se entregarán con cada compra. A Concellería de Comercio, xunto coa Asociación de Empresarios e Comerciantes Coempo, volverán ir da man nunha cita que unha vez máis servirá non só para promocionar e lograr nova clientela para os comercios ponteses, senón tamén para impulsar o bo servizo de produtos que se poden atopar no propio municipio sen ter que sair a grandes superficies. Imos xa con outros temas. Logo do éxito dos últimos anos, unha nova edición do PIE volve a ser ademais mancomunado con outros concellos da nosa Isbarra, o Plan Integrado de Emprego, que vén de poñer en marcha unha nova edición. O Concello das Pontes, xunto coas Somozas e a Capela, van contar de cara ao vindeiro exercizo cun novo plan de emprego integral e que volverá a sufragar en parte a Xunta de Galicia da man da Consellería de Emprego. Esta 7ª convocatoria do PIE incluirá 12 meses de actividades e cursos nos que tomarán parte 100 persoas e pretende mellorar a ocupabilidade e favorecer a inserción laboral dos desempregados e desempregadas da comarca, especialmente daqueles colectivos que presentan maiores dificultades de acceso ao mercado laboral. Persoas con discapacidade, en risco de exclusión social, beneficiarias do tramo de inserción da Risga, mulleres que acrediten a condición de vítimas de violencia de xénero, persoas migrantes cunha autorización de residencia temporal por arraigamento socioformativo, maiores de 52 anos, mozos e mozas menores de 30 anos con calquera nivel de cualificación, persoas perceptoras de prestacións, subsidios por desemprego ou da renda activa de inserción, e mulleres desempregadas son os principais beneficiarios duns cursos desta nova edición nos que, ademais de obradoiros específicos sobre prevención de riscos, competencias digitais e profesionais adaptadas ás necesidades actuais do tecido industrial e comercial da contorna, tamén se van reeditar accións de orientación laboral individuais e grupais. Nesta 7ª convocatoria vanse investir 175.000 euros, dos cales 140.000 proceden da Consellería de Emprego e os 35.000 restantes dos 3 concellos implicados. Hoxe venres, hoxe temos que falar xa de cine, porque esta fin de semana volvemos ter cine na nosa localidade, unha oferta que teremos na Casa do Peso. En esta fin de semana tamén segue o cine. Ven de recuperarse, sabemos, como oferta o Departamento Municipal de Cultura como cada outono. Sábado e domingo ás 5 teremos a sesión para público infantil con Ángelo no Bosco Misterioso. Unha película de animación francesa dirixida por Alexis Ducor e con Vincent Paganot en base ao cómic deste último. Ángelo no Bosco Misterioso contarános unha viaxe iniciática na que bebe das referencias máis manidas das películas de exploradores, mentres tenta atrapar tamén a atención dos adultos, os que non descoida malia dirixirse preeminentemente a un público de entre 6 e 14 anos. Hai espazo para todos grazas á forma e ao fondo da historia. Pero siempre encuentra a su abuela. ¡Ya voy, abuela! La abuela vive en el sur, lo sé porque siempre hace calor. Espérame, voy contigo. ¿Qué es este sitio? Ángelo en el bosque misterioso. Trabajar. ¿Eres un ogro? Soy agente inmobiliario. Eso explica ese traje tan elegante. Tengo que inspirar confianza. En a oferta para adultos desta fin de semana temos o sábado ás 7:30 ás 10 e o domingo ás 7:30 On Falling. A ópera prima da directora portuguesa Laura Carreira presenta un desgarrador retrato da vida de Aurora, unha muller que loita por sobrevivir en Escocia no medio da soidade e as dificultades económicas. A película desta fin de semana é un poderoso estudo sobre a resiliencia e a solidaridade nun mundo cada vez máis deshumanizado
e plantexa preguntas cruciais sobre a natureza da depresión e a importancia da conexión humana. ¿Qué le pasa a tu generación? Yo tengo 65 y no paro. Hago lo que hace todo el mundo. Hola. Hola. ¿Y tú? Estoy bastante ocupado. Suelo hacer la colada. Apasionante. ¿Tú también? Vaya. Qué coincidencia. Dígame, cuando no está trabajando, ¿qué cosas suele hacer? Aurora. ¿Sabéis lo del chico que ha muerto? No. Llevaba coleta. ¿Sabéis qué le pasó? Nunca se sabe. Era muy joven. Salgo con mis amigos y... Tu ritmo de trabajo de hoy está siendo un poco más bajo de lo normal. ¿Va todo bien? Sí. Me gusta viajar. ¿Ha ido a algún sitio interesante últimamente? Sí, a las Bahamas. Vaya, estuvo bien. Soy el tío de la furgo. ¿Y tú? ¿En qué trabajas? Soy la tía de... Repasamos tamén o acontecido co pasado Día das Bibliotecas. Retomámolo, lembrámolo. O pasado venres a Biblioteca Ribera Rouco sumábase unha nova edición do Día Internacional das Bibliotecas e facío apostando polo fomento da lectura entre o público máis novo para o que se optou por unha función de Moni Creques e que foi todo un éxito. Redrum Teatro foi a compañía encargada de protagonizar esta festa da literatura nas Pontes, damando os seus contos do Lobicán, unha historia que uniu sobre o escenario da Casa do Peso a un pequeno lobeto e a unha nena que forxan unha amizade do máis particular. Ir á escola moito non te gustaba. Pero a ver, coñecedes algún lodical o que lle guste estudar? Que vas? Que non vou. Que vas? Que non vou. A donde que vas? A donde que non. Vaya que se vas. Vaya que se non. Pois se vas non vas. Pois se vou non vou. Pois se vas non vas. Pois se vou non vou. Pois se vas non vas. Pois se vou non vou. Pois se vas non vas. Pois se vou non vou. Pois se non vas, vas. Pois se non vou, vou. E ese Lobicán pequeno é unha malobicana. En esta casa vai ser o que a mí me dá gana. E ese Lobicán pequeno é unha malobicana. En esta casa vai ser o que a mí me dá gana. Volvíche a explicar. Será posible que mal todos los días igual. Pero aí non queda a intensa actividade que estes días chega dende a Biblioteca Municipal, porque onte tocaba retomar os xoves na Biblio e ao mesmo tempo festexar tal e como se merece o popular Samaín. Da man de Picariños toca desfrutar da historia da bruxa Zalaira no Samaín, un libro editado dende o propio espazo infantil e que volvía a facer as delicias dos pequenos e pequenas que onte se pasaron pola biblioteca. Nunha noite de outubro, como a hoxe, verdad? Moi oscura, como dentro dun pouquiño. Como aí? A carón do lume e da fiestra pechada, a bruxa Zalaira contemplaba, sen apuro, a súa coruxa encantada. E sabedes que día era? Era o día 31, como mañá. Iso seguro. E por qué? Porque era o momento dun novo conxuro. Mais Zalaira non sabía o que esa noite pasaría. Que lle pasaba a bruxa? Que estaba emocionada, porque hoxe tería un novo feitizo para poder xogar á maxia con todos os seus amigos. Maxia, potaxia, abracadabra, sabedes conxuros? Sí. Magia, potaxia, pois esos feitizos. Pero sabedes que pasou de pronto? De súpeto, a luz marchou. E Zalaira a oscuras quedou, sin lámparas que deixara cesas e sin poder prender as candeas. E sabedes que gritou Zalaira? Gritou así: non teño medo! Berrou, verdad? Sin saber que pasaba. Un lobo na rúa ouveou, como se fai? E Zalaira tapouse con manta. E ora temos
que tremer así, temblar. Treme que treme. Treme licada. Ben polo frío ou polo susto que levou, Zalaira sería agochada. Xa a vindeira semana está previsto que se presente o programa para o mes de novembro do Xoves na Biblio, con novas actividades para os máis pequenos, e contos, monicreques ou actuacións musicais do máis atractivas, que de seguro van facer as delicias dos lectores e lectoras máis miúdos. Foi todo, foi o resumo da actividade máis salientable na nosa vila durante esta semana. Ofrecíamosxo dende a televisión local, onde volveremos con novas citas. Grazas, boa noite e boa fin de semana.